O reto é difícil, pero Merche Álvarez non perde a esperanza de poder recibir unha nova dose do seu tratamento para loitar contra a AME. A pesar de estar aínda lonxe, recadou 30.000 dos 80.000 necesarios. A cambadesa chegou a un acordo para poder recibir unha carga do tratamento. Non os 80.000, pero sí o suficiente para poñer unha recarga xa. Estuvemos negociando todos estes días, chegamos a un acordo que podo pagar xa a recarga, de feita paguei na onte todos os gastos médicos e bueno, teño que seguir xuntando o deste taller xa é para a próxima vez que vaya. Inda que non sexa o tratamento completo, esta carga permitirá a Merchi non perder os avances conseguidos coa primeira dose. A recarga quere dicir a continuidade do tratamento, porque hai que recordar que o tratamento faise a partir de min, con meu propio corpo, e a recarga é a continuidade do tratamento. Esta carga é unha parte do tratamento, cando acade os 50.000 restantes poderá dar o tratamento completo. Para conseguir fondos, a vila de Cambados e toda a comarca do Salnés non deixan de realizar actividades no seu beneficio. A vindeira terá lugar o domingo 16 de outubro. Será un taller solidario de coidado de mascotas organizado por COCAN. A idea é que todo mundo poida vir, pasar un bo rato, por supuestísimo, e faremos un pouquiño de todo. Falaremos de estrés, de comunicación canina, que nos parece moi moi importante. Faremos algún xogo, explicaremos de que maneira é mellor ou peor xogar, como xogar co can. Non vale xogar de calquer forma, ou non debería. E resolver dúdas. As prazas son limitadas e requiren de inscripción previa. A entrada é gratuita, pero aportando un donativo. Pero tamén é moi bonito polo que fan, eles en sí, no seu día a día, non? Que é axudar a persoas, tanto como con terapias, como con ocio, como educacional, a superar certas dificultades coa intervención dos animais. Me parece unha iniciativa moi, moi bonita. Con estas axudas, Merche Álvarez continuará achegándose a eses 80.000 euros que lle permitan completar a segunda dose do seu tratamento e dar outro avance na súa saúde. O viaxe a Corea aínda non ten data, pero a cambadesa xa comezou cos trámites pertinentes para realizarlo o antes posible.